Ola, que tal, señoras e señores? Benvidos, benvidas un venres máis ás Pontes hoxe. Tempo, como sempre, para repasar o acontecido na nosa vila nestes últimos 7 días e comezamos neste caso coa visita que protagonizaba a delegada da Xunta de Galicia en Ferrol, Martina Neiros, que estivo esta mesma semana nas Pontes para comprobar os traballos que se acometían da man dos fondos de compensación ambiental e que este ano deixaron na nosa vila 240.000 euros. O Fondo de Compensación Ambiental vende deixar nas Pontes unha inversión de 239.936 euros e que xa tiveron destino. De feito, pasado venres, a delegada do Goberno da Xunta en Ferrol visitaba a nosa vila para coñecer os diferentes proxectos nos que se veñen de investir eses fondos. Martina Neiros, na compañía dos concelleiros de Obras e Medio Ambiente, Roberto Rivera e Manuel Rodríguez, respectivamente, estivo no Lago das Pontes, onde se desenvolveron diferentes labores de conservación da man destas axudas. Así, a delegada da Xunta puido comprobar os traballos que tiveron lugar tanto na ribeira do lago como nas zonas de servidume dos ríos Eume, Brixeo, Chamoselo e Cobelos, que se custearon con estes fondos e que tamén tiveron un segundo destino, a mellora da eficiencia enerxética no alumeado público municipal. A Neiros comprobou o resultado destas labores de mellora do estado ambiental e contorna do lago Pontes e tamén as melloras nas canles fluviais dos distintos ríos e regatos que transcorren polo centro urbano, onde se procedeu ao acondicionamento das súas marxes e a limpeza de vexetación, ademais de retirada de obstáculos como poden ser árbores desequilibradas próximas aos ríos. Seguimos, visitamos agora o Poao das Veigas porque nestes días arrincaban os traballos de remodelación do antigo economato. O obxectivo, para a empresa neste caso, é instalar ali un novo laboratorio. Xa están en marcha os traballos para transformar o antigo economato do Poao das Veigas no laboratorio de estudos especializados. Endesa iniciaba hai uns días as obras que permitirán transformar este espazo nun centro tecnolóxico, semellante ao que estaba operativo dende 2008 nas instalacións da Central Térmica das Pontes e que daba soporte a todas as unidades de produción eléctrica do Grupo Enel. A inversión estimada ascende a 1,5 millón de euros e nestes días xa se procedeu ao avalado do edificio e ao copio de material para as obras, ademais das primeiras labores de baleirado deste edificio. O proxecto suporá a recuperación, neste caso, dunhas infraestructuras que van manter o seu diseño e dimensións actuais, con acceso principal pola Rúa Miño e dúas entradas a maiores. A semada instalaránse vestiarios e aseos e manterase o acceso traseiro ao edificio, onde tamén vai quedar ubicado un almacén de materiais, unha zona de corte de metalografía e preparación de mostras e un espazo para o depósito temporal de residuos. A planta baixa completarase cun almacén de produtos químicos e unha zona de combustión. A semada habilitaránse dous espazos pechados onde se van ubicar as salas de balanzas e de microscopía e dúas salas abertas para o resto das áreas de estudo, ao que se sumarán dous espazos que servirán como zonas de reunión e de redacción de informes. E máis cousas, porque a Xunta de Galicia, mediante a Consellería do Mar, volvía a traer ata a nosa vila a campaña Galicia sabe a mar. Así, o pasado sábado, no mercado de abastos, tivemos a oportunidade de degustar distintos produtos que chegaron a nós grazas á Confradía de Pescadores de Ferrol. A campaña Galicia sabe a mar, ideada pola Consellería do Mar, regresou o pasado sábado ás Pontes. Neste caso, ás dependencias do mercado municipal, onde por segunda vez nestes últimos meses puidemos contar coa visita de varios integrantes da Confradía de Pescadores de Ferrol. O obxectivo foi dar a coñecer as bondades e, sobre todo, o sabor e calidade do marisco e peixe das nosas costas e que a diario chega ás prazas de abastos de todo o país. Durante 2 horas, todo aquel veciño e veciña que se pasou por estas instalacións a facer a compra ou simplemente por curiosidade, puido desfrutar dunhas navallas á grella e dunhas saborosas fabas con ameixas da ría, o que demostra que non só o peixe e o marisco son cousa do Nadal e que poden desfrutarse durante todos os meses do ano. Poucos foron os capaces de resistirse a estes dous petiscos suculentos e que son a proba de que en Galicia contamos cun produto de excelente calidade, de propiedades nutricionais e culinarias únicas que a diario podemos desfrutar grazas ao traballo das xentes do mar que fan posible que os tesouros do Atlántico e do Cantábrico finalicen nas nosas mesas.
Deixamos o mar, ímonos agora ao monte, toca falar de micoloxía porque a Asociación Poupariña celebraba o pasado sábado as súas primeiras xornadas micolóxicas dende a súa refundación. Unha cita na que contaron con figuras tan coñecedoras da materia como a bióloga Marisa Castro. Ben sabida é a tradición e afección que hai nas Pontes polo mundo dos fungos e os cogumelos. Unha paixón pola micoloxía e o poder desfrutar dos sabores destes manxares do monte, pero que hai que practicar con seguridade e sen arriscar, xa que mala ser pequenos os fungos tamén poden ser tóxicos e un descoido ou unha identificación incorrecta poden traer consigo graves problemas. Precisamente para abordar este asunto e apostar pola seguridade a hora de sair ao monte, a Asociación Micolóxica Poupariña celebrou pasado sábado as súas primeiras xornadas dende a súa refundación hai 4 anos. Baixo o título Saúde, Consumo e Legislación, a Casa do Peso acollía diferentes charlas e conferencias protagonizadas por expertos no ámbito da micoloxía e todas as súas vertentes. Unha iniciativa que xurdía, tal e como apuntou o propio presidente de Poupariña, a raíz dun debate en redes sobre a gran cantidade de metais pesados que estaban a rexistrarse en fungos e cogomelos comestibles. No ano 2021 refundamos Poupariña con moita ilusión en plena pandemia, que era moi difícil. Non se podía sair ao monte, que ao final é unha cousa que tamén incita moito, non, a descubrir este mundo. Explico todo isto para que se entenda de onde xurdiron estas xornadas, non? Todo empezou nun debate que houve nas redes sociales sobre os metales pesados nos cogumelos. Todo o mundo opinaba, non, nas redes sociales, todo o mundo tiña coñecementos. Entonces, aí un pouco o que fixemos foi facer unha búsqueda de artigos científicos que é o que queremos que se deben facer, non? Ir ás fontes rigurosas e contrastadas. Entón, chegamos a un artigo de Julián sobre metais trazas. Compartimos as conclusións dese artigo e dixemos, cando alguén vos pregunte por este tema, compartide estas conclusións, non? Bueno, o artigo completo, pero as conclusións respondían a unha pregunta que había dentro dese debate das redes sociales, non? Entonces, despois, foi cando nos dimos conta de que non había só un artículo, habían 2, habían 3, había moitos máis, non? E dixemos, pois, hai que traelo a que fale desto ás Pontes porque é un tema moi interesante. Eso é un pouco o corpo de como se xurdiron estas xornadas. A convocatoria tamén contou coa presenza do alcalde das Pontes. Valentín González Formoso apuntaba o gran valor atractivo que ten a nosa vila a nivel micolóxico e o seu papel como referente galego neste eido e facía un chamamento á necesidade de recoller fungos de maneira segura e con perigo cero. Eu creo que unha xornada como esta, efectivamente, precisamente o que expresa é especialización na materia. Decía o niño que probablemente seña a primeira vinculada a unha micoloxía, o cal indica que hai moito interés por este mundo, pero por afinar, sobre todo esta afición, afinar hasta o punto de darlle seguridade aquilo que é o máis importante, que é a seguridade alimentaria, cando non consume algo. No mundo micolóxico, que xa de por sí é un mundo que a moita xente tamén nos era medos a veces, de inseguridade, mellor dito, a hora do consumo. Non a vos, que sois especialistas, pero en xeral a sociedade sí. Bueno, por a nosa parte, simplemente agradecernos que contéis con as Pontes para seguir falando de micoloxía. Creo que tocamos xa prácticamente todos os palos, faltaba porque a aplicación culinaria das setas levamos 10 anos explotando a bestia. Temos aquí un emblema moi inclusivo, un pouco o noso escaparate do mundo micolóxico das Pontes. Por tanto, como a miña parte además, sabes que tedes aquí unha plataforma para seguir ampliando coñecementos, para seguir disfrutando desta afección.
Citas como o programa As Pontes Terra de Cogomelos ou a feira anual dedicada aos fungos dan conta xunto co atractivo das propostas gastronómicos da hostelería local con esta nova materia prima como elemento estrela, demostran en verbas do primeiro edil o relevante da micoloxía para a nosa vila e o atractivo que supón para os visitantes. A semana nesta palestra tamén se contou con Marisa Castro. A micóloga docente fixo un pequeno repaso á cultura da micoloxía en Galicia e a súa evolución ata os nosos días, pasando do uso de fungos e cogomelos como elementos mediciñais a ingredientes básicos para saborosas receitas. O seu remate tomaba a palabra o presidente da Asociación Micolóxica Lucus, Julián Alonso, que apuntaba que en Galicia as especies tóxicas e de baixa calidade para o consumo son a maioría, máis nun territorio como o galego, no que hai máis de 2.000 especies catalogadas de fungos e cogomelos. O experto recomendou que, antes de sair ao monte, é necesario asesorarse, xa que a maioría das especies non son comestibles e, mala que moitas non son tóxicas, o seu valor gastronómico e o seu sabor non son bons. Alonso tamén fixo referencia a cuestións ambientais e de contaminación polo cambio de usos do chan forestal á agrícola ou ás talas de árbores, que dan lugar á modificación de certas especies ao tempo que poñen en risco de desaparición a moitas outras. O peche destas xornadas corría a cargo do cociñeiro Antonio Díaz, xa que non foi posible contar por motivos persoais cos micólogos José Moriño Cuba e Eugenio Leira. Pola súa parte, Díaz abordou a normativa actual que existe para poder recoller fungos nos coutos habilitados e medidas do máis básicas a hora de recoller e empregar cogomelos silvestres nos nosos pratos. Dende tan só recoller exemplares dos que esteamos o 100% seguros que son comestibles, ata non consumir fungos sen cociñar, non usar especímenes recolletos en zonas que poidan estar contaminadas ou deixar algún exemplar sen cociñar para que no caso de intoxicación se poida identificar, son pautas básicas de seguridade e que garanten que deste xeito poidamos desfrutar dun dos manxares máis exquisitos dos nosos montes con total seguridade. Seguimos a falar de produtos locais de gran riqueza, neste caso toca visitar a Casa do Mel de Goente, porque ali tamén a pasada fin de semana se celebraba a final da edición número 18 do seu concurso anual de cata de meles. A Casa do Mel de Goente deu a coñecer o pasado sábado os 3 mellores néctares deste exercizo. Foi da man da edición número 18 de toda unha tradición, o seu certame anual de cata de mel en o que se premian anualmente a mellor mel clara ou escura da tempada. Este ano o xurado tivo ata 9 propostas entre as que escoller, aínda que tan só 3 foron as que alcanzaron o podium como mellores néctares de 2025. Así o mel do ano foi o das colmeas de Manuel Fernández Riego, seguido da proposta de Iván Díaz. Na categoría monofloral, o mel de Luis Pernas Laje foi o mellor valorado polo xurado nesta edición. Os premios entregáronse o pasado sábado na propia Casa do Mel de Goente nun acto que estivo presidido pola edil Elena López e polo presidente da Casa do Mel Manuel Ferreira e que se completou cunha charla sobre o uso do mel na cociña da man do experto Antonio Díaz. Gael Proupín e Juan Carlos Vázquez Arias son os dous novos gañadores dunha nova edición dos Premios de Estudos Históricos UME. A Asociación Pontesa daba a coñecer precisamente o fallo do xurado deste ano hai uns días. A Asociación de Estudos Históricos UME deu a coñecer o nome dos traballos gañadores da 10ª edición do Premio de Investigación que cada ano convoca esta entidade. Gael Proupín, co seu estudo O Exército Negro da Autarquía, Corrupción, Extraperlo e Intervencionismo en As Pontes e Ortigueira, foi o gañador deste certame, e que o xurado valorou moi positivamente o traballo presentado polo historiador de Brión, no que deu conta da resiliencia e capacidade de adaptación da poboación produtora que desenvolveu estrategias complexas de supervivencia, nun contexto marcado pola escaseza, o racionamento e as políticas coercitivas do franquismo que dan conta dunha realidade ata agora pouco explorada. O segundo premio foi para o investigador eumés Juan Carlos Vázquez Arias. O profesor dos institutos Castro Daúz e Breamo presentou baixo o título Creación do Concello Nacional das Pontes de García Rodríguez 1936-1950 un estudo no que se aproxima a formación dos primeiros concellos franquistas das Pontes tras a fin da República e a súa relación coa dictadura durante a posguerra. Tras dar a coñecer o fallo deste ano, xa de cara a 2026, farase entrega destes galardóns como xa habitual no outono con motivo da publicación dun novo número da revista de Estudos Históricos UME e que tamén vai incluir estes dous interesantes traballos. E se antes, con motivo desas xornadas da Asociación Micolóxica Poupariña falábamos da figura de Marisa Castro, tamén a marxe da súa labor como bióloga e micóloga, esta mesma semana puidemos coñecer a súa gran faceta como novelista. Presentaba nas Pontes a súa segunda novela, Soño de Liberdade.
A Biblioteca Ribera Rouco volvía a ser o escenario perfecto para unha presentación literaria. En esta ocasión, demanda unha autora que estamos máis acostumados a ver noutras lides. Falamos de Marisa Castro. A bióloga, docente e experta en micoloxía escolleu as Pontes como punto de parada da xira de presentación da súa última novela, Soño de liberdade. Trala boa acollida da saga das curandeiras, Castro volvía a apostar como protagonista por unha muller de nome Sabela, nada no rural galego a mediados do século XX e que debe ir afrontando todos os retos da época coa fin de chegar a ser unha muller independente que pode estudar ou viaxar sen ter que depender neste caso dun home e sen replicar a vida da súa nai ou a súa avoa. A vida dunha muller, dunha nena que naceu no rural, que viviu no rural, que sufriu todo aquilo que se sufría no franquismo, na ditadura, e que loita por salir deso. Unha muller que soña ser libre, e soña ser libre non dependendo dun home, non dependendo de outras persoas, ou seja, sendo autónoma. E iso é o soño desta muller. E, bueno, máis ou menos por aí vamos, é dicir, despois o que podemos ver, por que este libro, ou por que isto? Bueno, pois porque eu quero e teño interés, moito interés en deixar claro como foi a época anterior, é dicir, como aquel tempo pasado non foi millor, foi un tempo pasado bastante peor do que está sendo agora. É dicir, a muller era unha muller, non podía facer absolutamente nada, é dicir, respirar e con dificultad. É dicir, realmente unha muller non podía sair da casa sin autorización paterna, non podía viaxar, non podía abrir unha conta bancaria, non podía facer absolutamente nada. E entonces, cando a xente a veces dice que antes se vivía millor, eu creo que non. Antes non solamente non se vivía millor, sino que hai que disfrutar o presente e diseñar un futuro que sea máis aberto, que sea máis igualitario. Nesta segunda incursión no mundo da novela, Castro volvía tamén poñer parte da súa experiencia persoal. De feito, Sabela e máis ela comparten moitas vivencias e é inevitable, tal como apunta a autora, non verse algo reflectida nesta historia, sobre todo a tratarse dunha experiencia vital compartida entre autora e protagonista. Sí, eu creo que cando se escribe, non sei que escritor foi que decía que escribes que é autobiográfico sempre, é dicir, non é autobiográfico no sentido de que non é a miña vida, pero son cousas que sí que sintes, e cando estás escribindo, eu normalmente decía cando foi a saga das curandeiras, tú creas unha protagonista e deixala camiñar. A da saga das curandeiras camiñou máis libremente que camiñou Sabela. A Sabela teina máis corto porque víame máis a veces, a veces retocaba cousas porque me vía tanto nela que dicía, joder, a pensar que son eu, e non son eu, pero por eso, porque sí que isto vivino eu e coincide ca miña etapa vital. Soño de liberdade xa está nas librarías de todo o país e busca ser un retrato da Galicia rural da segunda metade do século XX e que pouco ten que ver coa imaxe idílica que se ofrecía dela. Tamén unha viaxe pola situación das mulleres naquela época, onde non tiñan os mesmos dereitos que agora. Unha historia que fará que xoves e adultos vexan unha realidade, a da sociedade do franquismo, que pouco ten que ver con esa imaxe idílica dos nostálxicos da época, sen dereitos para os que pensaban diferente e para as mulleres. Unha obra na que da man da ficción e das experiencias reais dase lugar a un exemplo de como facer pedagoxía sobre tempos pasados e que lamentablemente volven a estar moi de moda. Seguimos con protagonistas femininas, neste caso unha pontesa, a creadora de contido digital Paula Vilaboi, máis coñecida como Blondie Muser, que se vende a facer cun premio ídolo. A creadora de contido digital Paula Vilaboi suma novo premio á súa colección. A pontesa máis coñecida como Blondie Muser inscribiu a pasada semana o seu nome no coñecido como Olimpo das redes sociais ao facerse cun premio ídolo, cos que cada ano se recoñece o talento dos creadores e creadoras de contido, artistas e figuras públicas con impacto na cultura digital. Paula Vilaboi fíxose co galardón na categoría de sostenibilidade e medio ambiente concedido por Eucovidrio, pola súa labor a hora de divulgar pautas e dinámicas en prol dun futuro máis verde e responsable. A pontesa logrou o favor do xurado por riba das outras 3 candidaturas que competían por este recoñecemento: a de Ernesto Montoya e o seu espazo Vieja Tierra, Carlota Bruna e Jon Careaga. Vilaboi recollía este merecidísimo galardón nunha gala que tivo lugar en unha semana no recinto de IFEMA en Madrid. Un trofeo que dedicaba ao seu avó que falecía hai uns meses e onde recordaba a necesidade de que as grandes marcas se sumen á sostenibilidade e aposten por unhas políticas máis respetuosas polo medio ambiente. Y el ganador en sostenibilidad es Blondie Muser. Paula Vilaboi, también conocida con su apodo en redes Blondie Muser, es bióloga de formación especializada en conservación de biodiversidad.
Aproximadamente desde 2016 comenzó a crear contenido en redes enfocándose en sostenibilidad y vida consciente. En TikTok es una figura clave, con casi 2 millones de seguidores. Buah. Uf. Vale, soy una llorona, siempre lo digo. Estoy temblando. Estaba nominada con personas muy guays, Carlota, Ernesto, John. Estoy emocionada porque perdí a mi abuelo hace unos meses. Y... Buah. Y soy de romantizar absolutamente todo y cuando vi el tema de los ídolos dije el cielo y dije, va, abuelo, si gano esto soy la más pequeñita de mi categoría y no sé, es que no me he preparado nada. El tema de la sostenibilidad está de moda, muchas marcas se suman. Ya que tengo este altavoz, quiero decir a las grandes marcas que está bien sumarse a la sostenibilidad, pero creo que es el momento necesario para empezar a hacer un gran cambio. Muchísimas gracias a las marcas por confiar en mí y que muchas veces no es todo greenwashing, que podemos hacerlo bien, cada persona puede poner su granito de arena y abuelo, va por ti. Y ya está. Paula suma así novo recoñecemento á súa labor digital e o gran traballo que mediante espazos como a TikTok, Instagram, Facebook ou podcast como Una luciérnaga e incluso o libro Eres Naturaleza, publicado hai un ano, está realizando para concienciar a públicos de todas as idades coa fin da necesidade de cuidar do único planeta do que dispoñemos e con pequenos xestos que están á man de todos e de todas. E de Paula Milaboi a Anxo Pita, porque o deseñador pontés vense de colar entre os finalistas dos premios Xuventude Crea concedidos pola Xunta de Galicia neste 2025. A creatividade pontesa non ten límites e proba disto temola en Anxo Pita. O pontés estudante de deseño no Centro Mestre Mateo de Santiago foi un dos finalistas na categoría de moda da edición de 2025 dos premios Xuventude Crea, uns galardóns ideados pola Consellería de Cultura que dende hai 16 anos buscan respaldar as obras dos creadores e creadoras galegos menores de 30 anos en 16 disciplinas artísticas, como a moda, a danza, as artes plásticas, a música, a literatura ou a videocreación. O Pontés concorreu estes premios da man da súa colección Temperanza, coa que busca o equilibrio entre razón e emoción. Anxo presenta un total de 5 modelos, nos que emprega dende as plumas ata as gotas de resina, tecidos translúcidos e cores suaves para dar vida a unhas pezas andróxinas que se complementan con elementos de sollería elaborados en latón dourado polo propio deseñador pontés. Temperanza é unha reflexión visual sobre a armonía entre corpo, mente e espírito, con referenzas á obra de Pamela Colman Smith, siluetas alongadas e orgánicas e que dan boa mostra do gran talento deste deseñador local. As súas 5 creacións estiveron ata hai uns días na exposición organizada na Igrexa da Universidade de Santiago de Compostela, que aglutinou a todos os proxectos finalistas nas categorías de deseño de moda e de xoiería, encabezados polos gañadores deste ano, as coleccións La forma del miedo, de Naira Álvarez, as liturxias de Lucía Beltrán e a colección Ruliña de Sara Cancela. E de Anxo Pita a Marcel Chilov, porque o mestre de clarinete do Conservatorio de Música das Pontes tamén vía recoñecida a súa gran faceta como compositor e clarinetista. Neste caso, da man do concurso de composición de Belfort, en Francia, onde tamén recibía unha mención especial. O Conservatorio de Música das Pontes está de noraboa, e non só pola grandeza dos seus alumnos e alumnas e a súa virtuosidade e calidade instrumental, senón tamén porque o seu corpo docente é un dos mellores da provincia. Proba disto témola no mestre da especialidade de clarinete, e que Marcel Chirilov ven de sumar un novo premio á súa traxectoria. Nesta ocasión chega dende Francia. Trátase dun novo recoñecemento no terceiro certame internacional de composición para a orquestra de Vento de Belfort, onde a súa obra Balkan Sketches recibiu o recoñecemento especial da orquestra, un premio especial que
que concede o xurado deste certame. A obra de Chirilov competiu con outras 65 pezas de 24 países e destacou pola súa mestura sorprendente do folclore moldavo co jazz, dando lugar a unha peza do máis enérxica e exótica, coas tradicións musicais balcánicas como punto de partida. Este novo premio súmase ao xa logrado o pasado mes de maio no 5º Festival de Clarinetes Portus Naunis en memoria de John de Vir, na cidade italiana de Pordenone. E toca xa adentrarnos no Nadal, porque ao longo destes últimos días tivemos unha intensa programación ategada de música e moito baile. Resumimos na seguinte información todo o que daban de si estes últimos 7 días de programación cultural de Nadal. A música sempre é un deses piares fundamentais na programación cultural de Nadal. De feito, nestes días, as panxoliñas máis populares xa soan nas rúas e prazas de todo o centro urbano, ao que se suman, por suposto, os diferentes concertos e propostas que nos chegan da Manda Concellería de Cultura nestes días de celebración. Todo tipo de xéneros estánse a subir aos escenarios do Alobi e da Casa do Peso, e como mostra as diferentes actividades que xa se desenvolvían estes días nestes espazos. Comezamos repaso co tradicional Festival de Nadal da Rondalla Vila das Pontes. A formación que dirixe Xurxo Iglesias foi a encargada de abrir a programación musical o pasado venres cun concerto no que contou co acompañamento do Orfeón Xoán Montes de Lugo e a Rondalla Semente Nova de Perillo. Da Casa do Peso ao Alobi, cun clásico tamén destas datas e que é sinónimo de éxito. Neste caso, coas escolas de danza clásica e baile moderno que volvían representar Jotam, a cidade do Joker, unha montaxe coa que pecharon o curso 24-25, pero que agora recuperan por unha moi boa causa, recadar fondos para as Panaes. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
Xa esta semana arrancaba na manda música dos alumnos máis novos do Conservatorio o seu Pequenadal. Un festival no que puidemos escoitar as panxoliñas dos alumnos de estimulación musical, dos cursos preparatorios aos que se sumaron tamén nenos e nenas de máis idade. Tamén o Conservatorio, pero neste caso os estudantes máis maiores, da modalidade de conxuntos, protagonizaban onte mesmo o seu propio recital no Alobi. Ali tivemos pezas típicas destas datas e tamén algunha que outra composición do máis sorprendente. Para os máis tradicionais xeareiros dos instrumentos populares tamén tivemos unha opción. Neste caso, coa Escola Municipal de Acordeóns, que na Casa do Peso volvía a demostrar que son todos uns expertos en grupo ou en solitario baixo a dirección de Jorge Vázquez. Tras estes días tan intensos, hoxe toca descanso. Iso sí, tan só por unhas horas porque mañá temos festa no patio de Santa María. Vai ser cun baile mañá tarde no que imos poder desfrutar da orquestra Los Satélites. Toda unha novidade na programación de Nadal deste ano é unha moi boa opción para chegar tamén estas festas a un público de máis idade que desfruta cuns pasodobres ou coas coplas nas voces de Noli, Alejandra, María José e Arturo. A festa comezará ás 6 da tarde con entrada totalmente gratuita.
Non nos podemos esquecer de que os máis miúdos son os grandes protagonistas destas festas. Eles e elas son os principais destinatarios dunha axenda cultural que aborda todo tipo de actividades e que está a ser un gran éxito. Dende os xoves na Biblio, os concertos, os festivais de maxia, o teatro, todo ten como obxectivo chegar a eles e elas e que son precisamente os que máis desfrutan da maxia do Nadal. Precisamente a maxia é un componente imprescindible destes días e tamén un recurso que é sinónimo de éxito en calquera programación de Nadal que se prece. Así, o xoves na Biblio, onte tamén apostaban por un espectáculo de pequeno formato coa ilusionista Sara Rodríguez como mestre de cerimonias. E que no Nadal toca maxia, levou ata escenario da Casa do Peso os trucos de toda a vida, con cartas, desaparicións, cordas que tras cortalas volven ser unha misteriosamente, e dos que desfrutaron non sois máis novos, senón tamén os seus pais e nais. Rezar, igual. A de 3. 1, 2 e 3. Home, a ver, pero que entusiasmo non. A ver, isto é como cando te sacan un dente, sabes, unha moa, que se tiras forte doe menos, entón, es que choras, vale, con ganas. Carmen, sen piedade, a ver, que antes cando estabas aí tiñes moitas ganas e agora estás así como, non vai pasar nada, aí confía en ti, chas, vale? Venga. A de 3, sí? Con moita forza. 1, 2 e 3. La primeira edición da mamá. Queridos hermanos. Toca guitarra. Toca Galicia. O relevo de Sara Rodríguez foi esta tarde para Picariños cun espectáculo de danza e música navideña, o que lle botaremos unha ollada á vindeira semana. Aínda que este domingo chega outra das apostas máxicas máis populares, porque por cuarto ano consecutivo teremos nas Pontes Ten Maxia, un formato no que 5 grandes magos internacionais se subirán ao escenario da lobby damando unha serie de trucos, xogos e ilusións incribles. Bon Jincó, Dania Díaz, Murphy e Dama e Peio Rivas van deixar a bralla do público local coa súa proposta nun espectáculo do que poderemos desfrutar dende as 7 da tarde no lobby. De feito, aínda estamos a tempo de mercar a nosa entrada por tan só 10 euros máis gastos de xestión na web aspontes.sacatoentrada.es ou o mesmo domingo na billeteira da lobby dende as 6 da tarde e ata o inicio da función. E, por suposto, para os máis pequenos, o máis importante é recibir eses agasallos de Papá Noel e dos Reis Magos, e nada mellor que facerlles chegar de xeito directo as súas misivas. Para iso, na Praza da América, o Concello instalou 2 buzóns nos que podemos depositar, neste caso, as cartas, tanto ás súas Maxestades do Oriente como a Papá Noel. A máis é a tradicional programación de Nadal da que estamos a desfrutar estes días. Outro clásico, sobre todo para os veciños e veciñas máis pequenos, é escribir as súas cartas tanto a Papá Noel como aos Reis Magos. Unhas misivas ateigadas de desexos, a maioría en forma de xoguetes, e que merecidamente van recibir os nenos e nenas das Pontes nas mañás do 25 de decembro e do 6 de xaneiro. Así, para que tanto Papá Noel como as súas Maxestades de Oriente vayan tomando boa nota dos desexos dos máis pequenos, o Concello das Pontes instalou no poboado dos elfos xogueteiros da Praza da América 2 buzóns nos que os nenos e nenas poderán deixar as súas misivas. Ali nunha das casiñas podemos atopar os 2 buzóns nos que nestes días se poden deixar estas cartas con eses agasallos que tanto desexan os máis novos para estas datas. Unha vez que os pequenos e pequenas desfrutan dos xogos no tren ou polas casiñas dos elfos, tamén poden aproveitar para facer entrega das súas peticións e que de seguro van estar máis que cumpridas, porque os nenos e nenas das Pontes son todo un exemplo do que portarse ben todo o ano. É unha moi boa proposta para a fin de semana, pode ser desfrutar do cine. Teremos esta fin de semana na Casa do Peso novas proxeccións de Wicked 2 e tamén un filme bélico, Nuremberg. Música, maxia, bailes... Dende logo a programación de Nadal das Pontes é todo un exemplo de diversidade e de atender os gustos máis variopintos. A toda esta oferta tamén toca sumar esta fin de semana novas proxeccións cinematográficas na Casa do Peso, con 2 propostas que seguen a ser das máis vistas nas salas comerciais de todo o país. Comezamos da man da proposta infantil, porque por segunda semana consecutiva imos poder desfrutar de Wicked 2, a versión na gran pantalla do musical sobre Mago de Oz con Cintia Erivo e Ariana Grande nos papéis protagonistas das bruxas Glinda e Elfaba. Glinda, la buena. ¡Es la bruja malvada! Por mucho que agites esa varita, no tienes poderes de verdad.
Pola súa duración, Wicked 2 proxetarase tanto mañá como o domingo un pouquiño denantes das 5 da tarde, ás 5 menos cuarto exactamente. Xa para o público adulto, checa Nuremberg, o último filme con Russell Crowe como protagonista e ambientado nos xuizos dos aliados contra os responsables da dictadura nazi na Alemaña posterior á Segunda Guerra Mundial. No vuelva a hacer eso en mi cárcel. Los gobiernos de Rusia, Francia, Gran Bretaña y el de Estados Unidos llevarán a esos hombres a juicio por sus vidas. No se puede hacer. No hay una ley internacional en la que basar los cargos. El mundo tiene que saber lo que hicieron esos hombres. Doctor Kelly, la Comandancia Central le considera todo un figura de la psiquiatría. Ha venido aquí para examinar y asegurar la salud mental de los prisioneros. Al que más tendrá que vigilar es a Goering. Hitler lo nombró su sucesor en el 39 y ostenta el rango militar alemán más alto de toda la historia. Es muy inteligente. Baseada no libro El nazi e el psiquiatra, de Jack Elguy, Nuremberg está dirixida por James Vanderbilt e proxetarase mañá ás 7 e ás 10 da noite e tamén o domingo en sesión única dende as 7:30 da tarde. Como é habitual, as entradas xa se poden mercar na web aspontes.sacatoentrada.es e na billeteira da Casa do Peso, 30 minutos denantes de cada pase. Voy a llamar a Hermann Goering a esta. E hoxe nos deportes temos que falar de velocidade de karting do circuito autonómico desta disciplina porque a nosa vila vai acoller o primeiro dos trofeos puntuables para o Campeonato Autonómico de Karts. As Pontes volverá a ser referente autonómico do deporte do karting, da man da súa inclusión no calendario oficial de 2026 desta disciplina, e que a Federación Galega de Automobilismo vende publicar o listado de probas puntuables para o título autonómico da vindeira tempada, e onde a nosa vila serán dos escenarios nos que os mellores pilotos de karts de Galicia se van dar cita. Así as cousas, o circuito de velocidade de Pontés vai albergar a primeira proba puntuable para o Campeonato Galego de Karting que terá lugar os días 6, 7 e 8 de febreiro, da man da edición número 13 do Premio Concello das Pontes desta disciplina. A semana dos días antes, concretamente o 30 e 31 de xaneiro e 1 de febreiro, estas mesmas instalacións van a acoller unha xornada de adestramento e que se repetirán xa en abril, os días 24, 25 e 26. En maio, segundo o calendario da Federación, as Pontes vai ser sede dos sétimos Lalomira das Pontes, os días 29, 30 e 31, e o ano pecharase mediante o cuarto Máster Vila das Pontes, que se vai disputar os días 4, 5 e 6 de decembro. Pois agora xa toca despedirnos, como sempre, un placer estar aquí con vostedes, acompañándoos, dándolles conta desta actualidade pontesa destes últimos 7 días, e emprazámonos a novas citas xa a vindeira semana. Iso sí, como sempre, lembrarles que a información continúa na web aspontes.org, nas redes sociais do Concello das Pontes, e de luns a venres a 1:30 en Radio M en As Pontes hoxe. Nos volvemos o venres, teñan moi bo Nadal.